Autoridades, premiada, premiados, membros do xurado, señoras e señores, benvidos un ano máis a este patio de armas que nos acolle nunha nova edición dos Premios Peña Novo. Porque o tempo pasa e son xa 27 anos os que levamos achegándonos a este castelo para celebrarmos un acto que non é nada máis que un recoñecemento xusto ás persoas que ao longo da súa vida teñen traballado pola cultura e pola lingua como parte fundamental e indisoluble da nosa identidade. Neste ano no que celebramos o 40 aniversario da aprobación da Lei de Normalización Lingüística de Galicia, estes premios teñen, se cabe, moito máis sentido, porque naquel 15 de xuño de 1983, no que se aprobou por unanimidade do Parlamento de Galicia esta lei, abriuse un camiño para transitar nel na defensa do galego como lingua propia de Galicia. Porque, como dicía Peña Novo, nun discurso pronunciado no ano 1917, falar galego é o noso gran argumento, porque dás o caso de que os galegos e galegas temos un idioma que é o noso medio natural de expresión, que falar nel é a expresión dos valores propios, dos sentimentos internos, dos amores e das grandezas. Por iso, é necesario seguir facendo camiño, coa vontade de todos, pero sobre todo co compromiso individual, porque unha lingua que non se fala é algo que esmorece no tempo. Ao longo destes anos tivemos a gran sorte de contar con persoas a carón de nós dun gran calado humano e intelectual que traballaron arreo pola dignificación de Galicia, algo do que nos sentimos verdadeiramente orgullosos porque ter referentes na vida das persoas é moi importante. Quero recordar expresamente nestes momentos a don Francisco Fernández del Riego, don Paco, o noso patrón maior, que apoiou esta iniciativa desde os primeiros momentos, animándonos a seguir sempre na arela de galeguizar Galicia. Neste ano no que se lle dedica ao Día das Letras Galegas non podemos estar máis ledos de telo coñecido e ten compartido con el tantas conversas e momentos entrañables. Celebramos tamén este ano o centenario da creación do Seminario de Estudos Galegos, unha institución decisiva para o coñecemento da realidade galega e un medio imprescindible para descubrir e reconstruir o noso patrimonio diferencial e singular. Mágoa que naquel fatídico ano de 1936 se botase por terra tan egresia institución cultural. Que sirva o noso recordo para seguir medrando nese camiño que entre todos debemos andar. Don Xosé González Martínez, unha vez máis, reafirmouse na necesidade de defender a lingua galega desde ámbitos distintos aos meramente literarios, porque é necesario ampliar a longitude de onda na defensa do noso idioma para chegarmos á realidade social do país. Moitas grazas a todos vostedes por acudiren un ano máis a participaren nun acto que ten como razón de ser loboar o esforzo daquelas persoas que desde as distintas facetas profesionais fan que medre a conciencia galega. Cando decidimos hai 24 anos convocar estes premios, facíamolo coa premisa previa de que tiñamos que procurar un formato distinto das moitas convocatorias culturais que se prodigaban entón no país. Non queríamos ser un premio literario para competirmos cos máis de 300 premios que se conceden anualmente no país. Pensamos que son moitos, que haxa tantos concellos, que haxa tantas deputacións que dediquen diñeiro a premios literarios e non a ensaios, non a estudos de investigación. Eses son os que expertan realmente a conciencia do país. A afición debe estar na súa xusta proporción. Casi temos un país con máis premios literarios que o resto das comunidades autónomas. Nos quixemos seguir, entón, a estela do discurso de Lois Peñanovo, o intelectual máis lúcido que tivo o pensamento galeguista do primeiro terzo do século XX. Lois Peñanovo, que foi unha persoa descoñecida durante moitísimo tempo,
e, sen embargo, que foi a personalidade máis relevante porque non era precisamente literato, foi un político agudo, foi un investigador do coñecemento xurídico das nosas institucións, foi unha persoa que ademais foi un gran divulgador do coñecemento que había en cada seu momento do acontecer político de Galicia, con un interés inusitado por proxectar internacionalmente a Galicia. O seu pensamento pódeno coñecer a través dun libro que hoxe teñen nas súas mans, unha publicación editada co gallo da rehabilitación, Felipe, que a Fundación Peñas Novo provocou no seu día cando o alcalde de Lugo era López Orozco. Pedímoslle a rehabilitación daquel secretario xeral do Concello que fora procesado, que fora expedientado e expulsado do corpo de secretarios. Desto hai alá como 25 anos e ese libro recolle o expediente disciplinario aberto a Peñanovo e a resolución do Pleno do Concello de Lugo rehabilitando. Pensamos que un país como o noso precisa dun pensamento que non sexa redundante, un pensamento que sexa novidoso, que incentive a reflexión, que foi o que realmente fixo Peñanovo. Peñanovo vou sempre por abrir Galicia as correntes intelectuais e innovadoras, superando obsoletos procedementos incapaces de transformar a sociedade cunha mentalidade máis activa. Naquela sociedade dirixida por élites universitarias, eran estas as únicas que tiñan legitimidade para dirixiren os destinos do país. Por iso desconfiaba Peñanovo dos supostos ilustrados formados nas universidades. Decía el: 1000 licenciados posuindo só a mesma erudición apegada a estéril dos textos oficiais son 1000 almas incapacitadas por moito tempo para poder cincelar o seu pensamento propio e para elaborar unha nova emoción ou unha nova idea. A magistrada Dona Paz Filgueira Paz, muller de gran valía profesional e defensora do uso da lingua galega no eido xurídico, Premio Peñanovo no ano 2019, deu lectura á acta do xurado. Os premiados deste ano representan a 3 sectores diferenciados, moi diferenciados da sociedade galega. Unha muller que desenvolve a súa profesión no ámbito da comunicación, un historiador que leva toda a súa vida defendendo os valores identitarios do país e un xornal que espalla coñecementos científicos en galego nas plataformas digitais. Velaí como a nosa lingua é válida para todo e para todos, porque usándoa e normalizando o seu uso en distintos ámbitos da vida, procúraselle unha visión de prestixio fronte á cidadanía. O escritor e lingüista don Antón Dobao fixo a louva de dona Rosa Castro Legazpi, quen agradeceu o premio en nome do conxunto do audiovisual galego e en especial dos creadores de ficción que fan que a utopía se convirta en realidade poidendo imaxinar unha sociedade monolingüe en galego en Galicia. Un día Rosa Castro apareceu na pantalla da TVG. Aquela presenza era en parte unha anomalía. Tiña certo significado para quen entendíamos que un modelo de lingua para os discursos públicos necesitaba enguedellarse nas falas deste vello país. A fala é o que se fala, a bella tautoloxía de fole que tanto nos di. E algo tan natural era a utopía, o fermoso soño de que as falas da xente non ningún remedo ascendesen a todos os púlpitos públicos e laicos. Nunca se explicitara, pero había unha razón sociolingüística naquela necesidade. Se o usuario pensa que a súa fala non é apta para certos roles e nota que os ámbitos de prestixio a usan, un prexuízo estará próximo a caer.
Perviven moitos estereotipos patriarcais e paternalistas en relación coas mulleres. Unha televisión é un ámbito de reproducción deste tipo de prexuizos, inevitablemente, cunha potencia asombrosa. Aló polos finais dos 80 e principios dos 90 e durante bastante tempo máis aínda. Como no caso da pobreza e a subalternidade que se ceba na muller con duplicada violencia, cando a condición feminina se liga ao asunto lingüístico, certos estereotipos hinchan ata a náusea. Crevalos foi un dos efectos que tivo, na miña opinión, aquela presenza de Rosa de repente na TVG. E cunha forza, en realidade, moi simple. Falarlle a toda Galicia como falaban as nosas máis, as mulleres correntes e traballadoras que coñecíamos. O orgullo instintivo de se expresaren nunha lingua de pobres e incultos, que non era tal, porque non hai ningunha lingua no mundo que sexa de pobres e incultos. A subalternidade revelábase ser muller e falar como as mulleres normais. De alguna maneira, aquela naturalidade estaba chamándonos a reflexionar sobre certos estereotipos que tamén actuaban no fondo contra a lingua, aínda que nese caso partisen de boas intencións. A lingua non necesitaba nin necesita ser un obxecto de culto, senón un utensilio que ten que ver con utilidade e con usuario. A Televisión de Galicia incorporaba no seu nacemento un modelo de lingua implícito. Tal vez era o prezo que había que pagar pola anomalía duns medios monolingües, a condición de que o discurso oral se parecese pouco ao son co que se identifica a nosa lingua. Se era verdade aquilo de que o galego era apenas unha fala rural, fragmentaria, asilvestrada, inhábil para a expresión literaria e de altura, como defendera Rodríguez Lapa, e hoxe hornea un tal Pablo Insua, bebedor incontinente da maseira de Gustavo Bueno e colaborador da Radio Galega, por certo, todo o discurso elevado, e o da tele tiña que selo, debía arredarse anos luz daquela fala de pobres e incultos, o principio de distancia que estivo aí chantado e aínda pervive en parte, e intentamos sempre combater. A aparición de Rosa nas pantallas sempre a inclúo eu na relación de vitorias, porque os prexuizos contra as linguas esconden ou camuflan as xenreiras reais que sempre as sofren as persoas. Os odios de nación e de clase, neste caso, lingua proletaria do meu pobo. Celso Emilio non era idiota. Rosa e eu coñecémonos durante todo este tempo, desde máis ou menos o primeiro balbucido dos nosos medios, cando todo era ilusión e expectativas. Sempre tiven a sensación de que tiñamos perspectivas coincidentes en relación coa lingua, esa fascinante facultade de socialización, de construción vital, de creación. A lingua como ser vivo, social e material, refractaria a toda idealización, a que lle repugna a sacralización, o desprezo da historia e a adoración religiosa. A lingua como materia de totalidade. Compromiso e normalidade. Somos usuarios, suxeitos dunha experiencia vital. Beizón, por tanto, Rosa, polo exemplo. Hai algo que non tiña preparado, pero despois de escoitar a Antón teño que dicilo. Agradezoche infinito que te acordases da miña faceta de presentadora, de comunicadora, de entrevistadora, chamémoslle como queiras, porque desde que Pepe me chamou para comunicarme que me iban dar este premio, eu dicía, carai, eu creo que realmente se algo fixen diferencial polo galego, creo que iso que acabas de dicir tú, Antón, é dicir, de falar, como acabo de falar agora, dicir tú, e non dicir ti, por exemplo. E é curioso tamén que eu nunca fun consciente de ter unha fala. Eu deime conta de que tiña unha fala cando cheguei a Santiago, é dicir, eu vivía en Foz, por suposto que era consciente de ter un idioma que era un galego, que era o galego, unha lingua, pero unha fala non. Eu pensaba desde ali que todos os galegos falábamos igual. Chego aquí a Santiago e de repente alguén me di, ti és da Mariña? Digo, nunha festa non nos coñecemos, non sei quen és. Por que sabes que son da Mariña? Por como falas? E a partir de aí deme conta. É dicir, tiña dous privilexios. Por un lado unha lingua, pero a máis tiña unha fala. Antón, grazas. Grazas por recordar, bueno, esa faceta, non? Que quedou aló, polo menos como comunicadora pública, pero que creo que é fundamental. Eu tamén fun sempre unha gran defensora das variantes dialectais. Eu creo que está moi ben ter un galego estándar,
por suposto que sí, para a escrita, pero creo que a fala ten que ser moito máis democrática. A mí non me gusta esa mensaxe de que os que non falan como se fala na tele, os que non fala como fala a xente da universidade, non saben falar galego. Os verdadeiros donos da lingua son os que falaron galego sempre, os que o seguen falando con ou sen normas e desde dentro. Bueno, esta é unha improvisación. Acabo axiña co que traigo preparado, que me custou moito traballo escribilo e quero contárvolo. Bueno, antes de nada, agradecer ao xurado que pensara a min como merecedora deste premio, que me honra e me fai sentir importante, pero tamén moi pequena, sobre todo ao lado dos outros dous galardoados, non, que merecen esta consideración, este premio de seu, pola súa valentía, honestidade e a aposta que fan pola lingua nas súas respectivas profesións en eidos que prestixan o galego como lingua válida en calquera disciplina, en calquera medio. Ten moito mérito falar de ciencia en galego e máis aínda facelo en digital. É moi valente consagrar unha vida profesional a espallar Galicia con coherencia, porque non se me ocorre nada máis coherente que falar dun país, estudar un país e divulgar a cultura dun país na lingua que lle é propia. Polo que a min respecta, botei moitos días buscando o motivo que me pode facer merecedora deste premio. Non é falsa modestia. É certo, eu dicía, por que me dan un premio? Porque falo galego. É que eu non son consciente de falar galego, eu falo. Como non son consciente de que ando con dúas pernas e miro polos ollos. Eu non digo que falo galego, eu falo. Porque traballo en galego. Home, máis que un mérito, eu considero un privilexio, é dicir, ter esa oportunidade, poder traballar na túa casa, na túa terra, poder facelo na túa lingua, é un privilexio. E se por riba, vades, a me dades un premio, a mí isto xa me parece un exceso. Entón, estes motivos á parte, buscaba un motivo concreto e creo que acabei por encontralo. Creo que a través de min se está premiando todo o audiovisual galego, un sector chave estratégico para a difusión da lingua e, polo tanto, para a normalización lingüística. Desde os produtos infantís que alentan os falantes máis cativos a normalidade do uso do galego, ata os produtos de ficción aos que me dedico, que mandan unha mensaxe normalizadora e, sobre todo, de normalidade. O mérito é que eu estea lendo todo isto sen gafas. Vou nos poñer. Acabo prontiño. Falaba do audiovisual e que acepto este premio no nome de todo o sector. E falaba tamén da mensaxe que mandamos a través dos produtos audiovisuais con respecto ao uso da lingua, esa mensaxe normalizadora. E, sobre todo, de normalidade do uso do galego en calquera contexto, en calquera situación e en calquera estrato social, económico e profesional. Entre personaxes de distintas condicións socioeconómicas e xeográficas, por obra e graza da ficción, a lingua deixa de ser un factor diferencial e o galego é unha marca de status. Este uso democrático do galego barre prexuizos e alenta o seu uso. Creo que non me equivoco entón se digo que todos os profesionais do audiovisual galego se senten hoxe moi agradecidos por este premio que recollo eu, pero que estou segura vai tamén destinado a eles. Falaba da ficción, claro, o lugar onde todo é posible, incluso a utopía, incluso unha sociedade monolingüe en galego en Galicia, pero sabemos que na vida real as cousas son menos ideais. E aquí teño que acordarme de Lois Peñanovo, do seu atinado pensamento. Hai un século, falaba el, do freo á nosa identidade. Este freo baseaba no medo. Dicía Peñanovo, trátase de medo a manifestárense galegos, galegos na lingua, galegos na arte, galegos na política, galegos en todas as afirmacións da nosa vida, medo a ser, nunha palabra, demasiado galegos. Se de Gardel se di que cada día canta mellor, permitídeme dicir que Peñanovo cada día ten máis razón, porque 100 anos despois destas palabras súas que acabo de ler, hai 3 meses, en maio, leo a seguinte noticia. Textualmente, en marzo do pasado ano chegaban a San Xoán de Río 19 refuxiados ucraínos que fuxían da guerra no seu país.
En plena pandemia tiveron que marchar co posto e aquí foron ben acollidos. Hoxe, todos eles son uns veciños máis. E para afondar na integración reciben clases de idioma castelán 2 veces por semana. Pode ser por medo, como dicía Peñanovo, pero eu engadiría tamén un pouco por insensibilidade lingüística. A insensibilidade lingüística de quen considera normal ensinar castelán para integrarse no rural galego. A insensibilidade lingüística dun autor para quen é normal converter iso en noticia. E a insensibilidade lingüística dun medio que normaliza esa mensaxe. Xa acabo. Porque eu nunca tive medo a ser galega, quero dedicarlle este premio a miña mai. Gracias a ela, síntome cada día máis vinculada á miña identidade. Quero dedicarlo tamén á miña filla Ánxela, que cando ela fala galego non sei quen prestixa máis a quen, para que conserve sempre o idioma como unha marca de clase e distinción. E por último, quero dedicarlo a unha persoa moi especial para min, a meu pai, a súa memoria. Por el non fun máis incisiva hoxe. El aborrecía a confrontación e o conflito, só sabía comunicarse cun sorriso, bondade e dozura, que é como mellor se transmiten as cousas, tamén o amor pola lingua. Grazas, papá, espero que esteas orgulloso de min. Don Alfredo Erias, doutor en Historia da Arte, fixo a louva de don Felipe Senén, quen agradeceu o premio insistindo na necesidade de defender o idioma e a cultura, porque Galicia é un país rico en historia, arte e tradicións que conforman a nosa identidade como pobo. Reivindicou o mito e as tradicións, así como as figuras de Vicente Risco, Otero Pedrallo, Peñanovo e Isaac Díaz Pardo, que nos precederon e marcaron o camiño. É unha honra para min presentar hoxe aquí unha das persoas que máis admiro dentro do mundo cultural da Galicia contemporánea. Refírome a Felipe Senén. Felipe Senén López Gómez naceu á beira do río Arenteiro, na fermosa vila do Carballiño, no 1948. Desde os seus primeiros estudos, ali pasou ao Instituto de Ourense, onde sería colaborador do seu Museo Arqueolóxico Provincial, que daquela dirixía Xesús Ferro Couselo. Licenciouse en Filosofía e Letras, especialidade de Historia da Arte da Universidade de Santiago de Compostela, ao tempo que facía prácticas de Arqueoloxía e Museoloxía co historiador Manuel Chamoso Lamas. Participou así na creación do Museo das Peregrinacións de Santiago de Compostela e do Museo do Ribeiro, e foi supervisor de campo nas prospeccións arqueolóxicas do Castro de Viladonga e da Ermida de San Guillerme de Fisterra. Logo chegou no 1975 ao Museo Arqueolóxico da Coruña no Castelo de San Antón, do que sería o seu director conservador ata 1996, creando no seu seo a revista Brigantium, boletín do Museo Arqueolóxico e Histórico da Coruña, que se editou desde 1980. De 1996 a 2015, Felipe pasou a ser técnico de xestión cultural da Deputación da Coruña. É membro numerario da Academia Galega de Belas Artes, do Instituto Cornide de Estudos Coruñeses e presidente da Xunta Directiva dos Amigos dos Museos de Galicia, con sede en Portas Ártabras na Coruña, onde se leva realizando unha intensa actividade cultural. Pero, como gran dinamizador cultural galego que é, foi fundador tamén da Asociación Cultural Avantar do Carballiño, Agrupación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña e a revista de Pedagogía O Ensino. En todo este percorrido, Felipe sementou amor pola súa terra a mancheas, pola lingua, polas tradicións milenarias, pola súa arqueoloxía, pola súa historia, pola súa arte e polos devanceiros que nos marcaron o camiño.
E como o fixo? Pois tendo sempre como meta a recuperación e a dignificación da memoria histórica de Galicia, empregando como método o humanismo e a súa particular bonomía. Foi así como desenrolou a súa persoal e íntima misión de peregrino en 4 ámbitos esenciais. Primeiro, levando físicamente a xente a ver e a sentir a importancia do noso patrimonio material e inmaterial a través de numerosísimas viaxes por toda Galicia, pero tamén polo resto do mundo, porque a visión galega de Felipe é sempre a dunha Galicia universal, como universais son os nosos emigrantes desde a máis fonda prehistoria. Segundo, publicando numerosos libros e infindos artigos. Terceiro, pintando e debuxando. E cuarto, pronunciando incontables conferencias por toda Galicia e máis aló. En canto aos seus libros, solamente vou facer relación duns cantos a maneira de exemplo de quen é e que significa intelectualmente Felipe Selén para Galicia. Arte popular en Galicia, museos da Coruña, roteiros de Compostela, San Xoán, festas parroquiais, Magosto, Maios, Nadal, festas populares de Galicia, prehistoria e historia dos primeiros galegos, a Paixón e a Semana Santa en Galicia, os primeiros galegos, prehistoria e arqueoloxía de Galicia, Xaquín Lourenzo Fernández, 1907-1989, Unha vida para a cultura dun pobo, Andando a terra con Manuel María, A auga e as fontes en Galiza, Galicia, festas, feiras e romarías, etc. Ademais, é coautor doutro feixe de libros, como a Historia de Galicia, por exemplo, que xa non vou relacionar, como tampouco os moitísimos artigos en revistas e prensa. Como debuxante e pintor, a súa obra entronca co eterno simbólico dos nosos petróglifos e co universo cosmolóxico galaico-romano que vemos nas nosas estelas funerarias. É, como todo en Felipe, unha obra verdadeira, lírica, galega, que é preciso reivindicar dunha vez por todas. Remato esta visión rápida falando do Felipe conferenciante, porque neste eido é un dos nosos grandes oradores. Obrigado é a verba exacta que eu atopo nesa arca sin fin do noso idioma. Obrigado con tantos séculos de historia que fan o nós plural e majestático que diría don Ramón Otero Pedrallo. E dentro dese nós estamos a Galicia de hoxe. Galicia somos nós, a terra e máis a fala. E a posta en escena é fundamental a un país, non? A dignidade. Nuns tempos de tantos neoesperpentos que vemos por todas partes, non? As bestas, non? A nosa é a Galiza da dignidade. De todo isto, que as súas aventuras e as súas desventuras, pero desde a historia tan profunda de esta fortaleza hasta, si queredes, a María Viñals, a famosa Marquesa Roxa, que tamén estuvo aquí moito, moito atrás. Aínda hai máis historias, non? Pedro Madruga, que si Cristóbal Colón. Se non é vero, é ben trovato, porque o noso é o país do realismo máxico, non? Un país que non cuida os seus mitos, as súas tradicións, vive un eterno inverno. E isto debémoslo de coidar. Galicia é máxica porque é descoñecida. E un bello lema é precisamente o que eu uso, coñecer as cousas
enxergalas, que diría don Ramón Otero Pedrallo. Enxergar é poñer os 5 sentidos, máis esa historia de cultura que está en devalar, que é inmensa. Canto máis cultura e costa tela, pois máis poderemos relacionar. Eso é o que é en realidad a cultura, enxergar os 5 sentidos, coñecer e logo relacionarse con todo o mundo. E o noso, este cabo do mundo, é un país de encrucilladas, de camiños. Servidor vai a donde vaya e veña de donde veña, ten a súa Itaca e ten os seus amigos, que é o Carballiño. Como aquel fado de Luís Pastor que di, eu son aquelo que fun, un pupite de escola, un sagrado corazón, uns 9 primeiros viernes, o queixo amarelo, cantamos o carasol, decíamos o que atirou que a levante, pero logo atopámonos con aquel esplendor de don Ramón Otero Pedrallo, non? Que eu visitei tantas veces con algúns amigos que están aquí, os irmãos Varela, César Varela, e don Ramón escribíame e dicíame, mociño novo, non descuide os valores do espírito, que van ser os que lle fan facer aturar a soedade e a morte. E insistía no espírito, e eu púxeme a indagar no espírito galego. E indudablemente fun parar a un gran teórico do espírito que é don Vicente Risco. E don Vicente Risco dicía que o espírito galego era o mundo céltico, o mundo do occidente atlántico, e Armórica, Northumbria, Cambria, Galicia, Eirín e Illa de Man, as 7 nacións celtas, fillas do pai Breogán. Povos profundamente panteístas, a interrelación paisaxe-paisanaxe. Povos profundamente cristianos. Todo isto que se vixe aquí, cos seus desacertos que hai que pedir mea culpa, foi un imperio cristiano, pois aí está a nosa esencia de ser. O que dicía Risco, a nosa originalidade radica precisamente na nosa orixe, ou sea, que obrigado con vos, e obrigado precisamente con toda esta historia de séculos que nos rodea, obrigado indudablemente cunha figura humilde, un bo e xeneroso, aqueles bos e xenerosos que Risco precisamente amparaba na súa teoría cristiana e céltica tan profundamente oriental, orientarse e mirar ao oriente a través dos camiños indoeuropeos. E aí topou dúas figuras, a figura de Gandhi e a de Rabindranath Tagore, e ele afianzaba ese celtismo e ese cristianismo precisamente cos bos e xenerosos, un cristianismo que indudablemente era priscilianismo, outra vez esa volta aos lais, os laios, a saudade, a nostalgia por aquilo que se perde e que hoxe aquí a través dos 4 elementos que diría don Ramón está sendo tan benévola e tan xenerosa e respetando e contribuindo a este acto. Temos que deixar de ser ese país do esquecemento, ese país do río leteo, cumplir o noso himno galego que di non dar esquecemento da inxuria ao rudo encono. Peña Novo era un bo e xeneroso que el, a través das irmandades da fala e daqueles seminarios, iba axudando a construir a nosa terra. Gracias a Galiza, que ten precisamente unha estrela na frente e no bico un cantar, que indudablemente é o noso idioma. Pero eu cuidaría o mundo das formas, o mundo da expresión, o mundo dos símbolos. É un país que os temos todos, por ser encrucillada, por ser camiño, que se abre o mundo. E aí volvo sempre a Risco. E unha figura, por favor, que hai que cuidar, e non debemos de esquecer nunca, e eu teño moi na memoria polo que está pasando con el. Un herdeiro daquelas tradicións que viñan de Risco, de Castelao, de Otero Pedrallo no noso tempo, foi o creador das industrias da memoria, Isaac Díaz Pardo.
Dona Marisa Castro Cerceda, doutora en Bioloxía e presidenta do xurado, fixo a louba do xornal digital Gueciencia, resaltando a coherencia das persoas que apostaron polo galego nun proxecto de divulgación científica dirixido a un público generalista porque é algo fundamental para poñer en valor e prestixiar o noso idioma na sociedade. Como vostedes saben, é un xornal digital de divulgación científica dirixido a un público generalista, e iso é importante. Por iso resulta útil para chegar á sociedade a todos os ámbitos da investigación. A investigación, hasta que veu o COVID-19, todos pensábamos que era algo que estaba por lá arriba e que tiña pouca importancia. Agora parece ser que é fundamental. Ora, o que máis destaca neste grupo Gueciencia é que o fai en galego, sen deixarse arrastrar pola idea de que para certas áreas de coñecimento esta lingua non permite comunicarse co resto do mundo. E neses ámbitos incluímos as nosas universidades e os centros de investigación que sempre miran con mala cara aqueles que utilizábamos o galego. Isto estás afirmando no século XXI sin rubor, cando o galego na divulgación científica foi protagonista xa desde máis ou menos na década dos 50, cando os laboratorios Celtia de Porriño empezaron a difundir o seu almanaque agrícola ZZ. E cando o primeiro traballo científico en lingua galega data do ano 57, coa publicación na revista Referatas dos ensaios para mellorar os resultados terapéuticos no estrabismo do oftalmólogo Antón Beiras García. Por desgracia, aínda existen demasiados prexuicios neste ámbito, a pesar de que en países galaico-lusófonos, como pode ser o Brasil, porque eu non distingo entre galego e portugués, son como todos, todo ben do galego, con máis de 200 millóns de persoas se fala de ciencia cada día no seu portugués brasileiro e traducen a ele infinidade de traballos para que toda a xente os entenda, os entendamos, sen complexos nin problemas de léxico. É dicir, é unha lingua perfectamente hábil para falar de ciencia. O portal Gueciencia, premiado hoxe, trátase dun periódico digital, como dixen antes, que nos aproxima ao coñecemento científico en sentido amplo, é dicir, non só a ciencia en sí, senón tamén a tecnoloxía, a saúde, a historia, o pensamento e os centros onde se practica, como as universidades ou o CSIC. E esta parte pareceme moi importante, porque chega a xente nova, a xente que está traballando nestes centros e demóstralles que poden pensar en galego e utilizalo para falar do seu traballo do día a día. É un xornal fundado no ano 2013 por Pablo López, que nos acompaña hoxe, por Eduardo Rolán, e a pesar de que ese ano empezou en martes, eles non se asustaron e parece que funcionou perfectamente ben. As meigas non estaban ese día activas. É unha publicación que vai vento en popa, atópase entre os medios en liña máis seguidos de Galicia e de España, o que se confirma coas cifras un tanto abrallantes para un xornal relacionado coa ciencia e escrito esencialmente en galego, esa lingua que ao parecer só algúns galegos entendemos, e como se ven estes días na prensa, incluso para ver as localidades. Observen os datos que eu encontrei sobre o tema, e ao mellor, discúlpame Pablo, se xa están atrasados, pero algo así como 5.500.000 páxinas consultadas por mes, con máis dun millón de visitas e case medio millón de visitantes diferentes. Con isto, o ser unha lingua, o seu galego, a súa lingua prioritaria, é unha axuda enormemente e fai e pon en valor tanto o noso idioma como o noso país, cando se fala de ciencia. É líder entre os medios digitais galegos, é o quinto de Galicia en Internet. Está presente na maior parte das redes sociais, como Twitter, Instagram, Facebook. E, de feito, en Facebook supera largamente os 80.000 seguidores. Chegou aos 60.000 gústame en 15 días e máis de 180.000 interaccións en menos dun mes, o que fai del o terceiro medio galego por trás da Voz de Galicia e o Faro de Vigo. É asombroso. Estes números siguen aumentando cada día. O portal Gueciencia consegue demostrar e facer posible que a ciencia, en sentido amplo, é unha realidade social importante para toda a comunidade e, sobre todo, que o sexa a ciencia galega e en galego, o que tamén, insisto, permite á cidadanía ver o galego como esa lingua válida para falar de calquera disciplina, axudando a escorrentar eses prexuicios dos que Rosa nos falaba en un momento. Este portal trata de facer xornalismo, e isto
hoxe en día é cada ainda moito máis valioso no sentido clásico, é dicir, procurando non perder nunca o rigor científico. Un camiño no que Galicia foi pioneira desde que nos anos 60, 70 comenzara a facelo Celso Collazo, que foi considerado por moitos o primeiro xornalista divulgador científico máis alá de España. Ese desexo de que o coñecemento se espalle máis e máis vese reforzado ao complementar os temas con curiosidades de investigación e con todo tipo de medios audiovisuais, facendo cada día unha aposta maior polo noso idioma, tanto nos seus contidos periodísticos escritos como audiovisuais, no streaming ou no podcast. Ademais, Geciencia non se limita a ser só un axente difusor a través de publicacións, senón que participou e participa con outras actividades que axudan a divulgar a ciencia en lingua galega. Destaco a organización da Semana da Ciencia en Vigo, o Día da Muller e a Nena na Ciencia en Pontevedra, talleres científicos para alumnos de secundaria, e é un promotor dos premios Contar a Ciencia de Periodismo Científico Universitario e os de Galicia Spin-off, que xa levan varias edicións e que siguen convocándose. Tamén axudou a producir exposicións como Química da Vida Cotidiana, realizada en colaboración coa Real Academia Galega das Ciencias en Santiago, ou outras colaboracións máis habituais como as da revista Anuario da Real Academia Galega de Ciencias ou coa Fundación Española de Ciencia para a Ciencia e Tecnoloxía. O proxecto Geciencia, despois dunha década, semella ser un proxecto consolidado, profesional e espallador da nosa lingua a través de todo o mundo científico, con xornalistas especializados, como hoxe temos aquí un deles, a Pablo López, e a todo o seu equipo. Perdón, este evento está me traicionando. E coa colaboración de científicos galegos de prestixio, entre os que a mí me gustaría destacar nada máis que 4. O doutor Miguel Ángel Ríos, impulsor da química cuántica en Galicia, a doutora Marca Peáns, experta en física de partículas. A veces pensamos que aquí en Galicia a ciencia que se fai é unha ciencia de segundo rango, como se pode ver non é así. Ou os doutores Anxo Carracedo, Antonio Figueras e David Posada, que, por certo, síntome moi orgullosa porque foi alumno meu da miña primeira promoción, cando falabas dos centos de alumnos, que son expertos en xenómica, tanto médica, mariña ou evolutiva. Todos son número 1 a nivel mundial. Son persoas extremadamente citadas en numerosas publicacións. Este ano Geciencia cumple o seu 10º aniversario. Son xa 10 anos cubrindo información científica. Cando decidimos montar isto, bueno, o que queríamos facer basicamente era xornalismo por unha parte, moi tolo, divulgación científica, bastante tolo, en galego, tolísimo, moi tolo. Todo o mundo decía, pero por que non en castelán? Facede algo en castelán, vos poden ler fora de Galicia, non os poñades ningún límite, etc. Bueno, saínos de unha forma un pouco, digamos que, espontánea e natural, non? O resultado de utilizar o galego foi un pouco un paradoxo, non? Porque, por unha parte, sí foi limitante, no sentido de que, bueno, por exemplo, Google, outros buscadores, o SEO, directamente castiga moitísimo o galego, non? Hai unha cousa que moita xente non sabe, o sea, nun medio de comunicación non podemos poñer anuncios de Google porque estamos en galego, facemos a petición reiteradas veces, pero Google contesta despois de unha semana e di, non, o seu idioma non está aceptado entre os idiomas que usa o galego, polo tanto, é unha fonte de ingresos a que nós non podemos acceder. Bueno, eso digamos que foi a parte negativa, pero bueno, a parte positiva eu creo que o que realmente lle dá personalidade á Geciencia é o uso do galego. Hai máis medios digitais, hai máis medios de divulgación, non hai ningún outro medio de divulgación científica en galego. En ese sentido, eu creo que o xurado equivócase cando di que nos valoramos o galego. Creo que realmente é o galego o que dá valor ao noso traballo. Bueno, nada máis, simplemente decir tamén, quería tamén aproveitar para, falando de xornalismo, outro paradoxo tamén que se dá é que, temos unha facultade de xornalismo na que, está chea de estudantes que falan maioritariamente galego. Realmente é un pouco triste que eses estudantes despois, cando se incorporan ao mundo laboral,
pois teñen basicamente a posibilidade de traballar en medios de comunicación en castelán, excepto medios de comunicación públicos. Agora, pouco a pouco, somos sendo máis os medios en galego que damos a oportunidade, pero creo que é importante que estes medios en galego e que Galicia, un país con tantos galegofalantes, con tantos chavales que falan galego nas súas casas, nos institutos, na rúa, pois teñan a posibilidade de esta ferramenta que é tan bonita, que é o noso idioma, pois a podan utilizar tamén da súa vida profesional. Pechou o acto don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, alentando a todos a seguir na arela de apoiar a cultura e a lingua galegas para ensanchar o espazo de uso do noso idioma na sociedade. A todos os que hoxe estades aquí para facer unha das grandes festas, das grandes citas que a lingua galega ten neste principio da época estival. Volver a unha fortaleza que simboliza tamén a fortaleza da nosa lingua, a resistencia, o poder que temos, como aquí foi nomeado en moitísimas ocasións, non sempre deixa de sorprendernos cando nos premios Lois Peñanovo, que, como decía Xosé González Martínez, son os premios que non son de literatura, non son de poesía, non son de ensaio, van moito máis alá de toda do que podíamos dicir o ámbito máis humanístico. Este ano é unha mostra magnífica de como a nosa lingua ten que estar en moitísimos sectores moi distintos entre sí, pero todos eles moi necesarios. E todos eles capaces de construir un relato, o relato de ter unha cultura cada vez máis normalizada, unha lingua preparada, dignificada e consciente no seu povo de ser de seu, de ter esa categoría, ese estatus, dunha lingua viva, dunha lingua útil, dunha lingua importante, dunha lingua que nos representa cada un de nós. Dicía o Antón Dobao que o importante é ser persoas que vayamos e vaya a lingua con nós ali onde vayamos. Eles son unha boa mostra. Rosa Castro, que é unha maravilla de comunicadora, que además de saber comunicar ben, sabe moito de lingua. Esa é a combinatoria perfecta que Rosa tivo desde o primeiro momento, que nos impresionou dunha forma impactante. As pantallas logo capaz de levarnos esas variedades dialectais que ela non só platica, senón que soubo levar de unha forma magistral os seus guións. A Ciencia e a Pablo, pois, como ven, tamén un grandísimo comunicador dese mundo tan difícil. Eu creo que se algunhas asignaturas temos pendentes no ámbito da lingua galega, unha é a ciencia e outra é o ámbito xurídico. Aquí temos moitos representantes tamén moi meritorios, vexo a Barreiro, a Carlos Varela, a Benito, que tamén andaba por aí. Son dos ámbitos onde máis temos que progresar. Gañamos moitísimo en prestixio, gañamos moitísimo na educación, incluso na comunicación, pero a ciencia indo hoxe é pensada para as grandes linguas do mundo, é proxectada, os seus indicadores premianse moito máis cando están xa non digamos en castelán, senón máis aínda xa en inglés. Facelo dentro galego e ter a valentía de facelo dentro galego, danos esas leccións que nos daba, que nos deu Antón Beiras e Antía Cada, a súa compañeira, cando eran os únicos que lle falaban en galego nos anos 50 aos seus nenos no paseo da Rúa do Príncipe de Vigo. Esa lección humana. E de Felipe Senén, que dicirlles, pois que é ese digno alumno de Otero Pedrallo, que cada vez parece máis falando a Otero Pedrallo, hoxe foi aquí, deches unha boa mostra, non sei se se decataron disto, e que é capaz non só de explicarnos por que somos o que somos, e por que a nosa historia marca o noso ADN, senón que é capaz de construir ese relato e de facer dese relato un relato popular, colocado en cada sitio. Non sei se fixaron que hoxe aquí falounos desde Prisciliano ata os teléfonos móviles. E iso non o fai un antropólogo calquera, iso non o fai un arqueólogo, iso fai alguén que ten a capacidade de poñer toda a súa sabiduría dunha forma sublime ao servizo da nosa lingua. Iso é o que consiguen os premios Peñanovo, esa é a memoria dun piar fundamental da nosa cultura e da defensa do noso idioma, como é Lois Peñanovo, e iso o temos que remarcar así dentro da Xunta de Galicia e dentro do Goberno galego. Animarvos a seguir traballando, Carmen, por suposto que as portas teñen que estar sempre abertas, e a seguir neste labor, nesta senda de 27 anos xa remarcando e estando dentro desta fortaleza para reforzala con outra fortaleza máis que a nosa cultura propia e a da nosa lingua. Que sexa sempre así e que nos axudedes a facelo.